Ben, pasamos ao punto número 8, moción do Partido Popular para incorporar ao patrimonio municipal a chamada Casa do Pobo, edificio sito no número 4 da Rúa Murcia. Sí. Sí, Roxo. sí, todos coñecemos cal é o inmueble que se encontra na Rúa Murcia número 4. Penso que xa se falou bastante neste pleno sobre o origen histórico e todo isto. Nós pensamos que este é un debate que debe estar noutro foro, non? É que agora o que procede é o cumplimento dos acordos. Claro, en canto se mira un pouco para atrás, eu no 2017 non era concelleiro, no 2017 xa se adotou este acordo, non? O acordo decía concretamente o Concello do Carballiño pide á Xunta de Galicia, propietario dos edificios coñecidos como Centro Comarcal do Carballiño e a antiga Casa do Pobo, o traspaso a titularidade ao Concello do Carballiño de ambas edificacións unha vez rehabilitadas a fin de darlle o uso que se especificará no dossier anexo á petición. Isto é o que acordastes no ano 2017. A partir de aí, eu non vexo que houbera ningún dossier, nin que se decidira o uso, nin que se fixera absolutamente nada en 5 anos sobre este tema. Eu non sei se vai ser un tema como o que estamos reiterando aquí continuamente, non? Que se adotan acordos e despois non se executa absolutamente nada, non? Podemos ter infinidade de exemplos. A solicitude, pero co dossier, poñendo uso. E cal era o uso? Que se lle mandara agora. Que se lle mandara agora. Ben, entón, penso que despois de 5 anos e medio o grupo de goberno debería ter decidido xa cal é o uso que pretende. Ben, e se non, tovemos unha comisión e temos un pleno para decidir. Penso que é a maneira de facer as cousas, porque se non podemos seguir falando outros 5 anos máis. Pero iso, en definitiva, non conduce a nada. Supoño que sabedes as características que ten esa edificación. É unha edificación que neste momento está en planta baixa, coas paredes perimetrales, o tellado, a coberta en moi mal estado, e que as condicións, bueno, a superficie é de 116 metros cuadrados, ten unha fachada de 9,75 por 13, me parece que esa é a cousa. Entro nestes detalles porque se temos que falar do uso, e se vamos a falar do uso, estades dispostos a falar do uso hoxe, penso que debedes conocer cales son as circunstancias. Son 116 metros cuadrados, cunha fachada de 9,75 por 13. Ese é o tema. A edificabilidade que ten é de baixo máis 4, se non recordo mal, a edificabilidade mínima é de baixo máis 3, o mínimo que se podría construir. Pero tamén é verdade que existe outra posibilidade, e a posibilidade é a rehabilitación do existente. Penso que iso é perfectamente factible, a reparación da coberta, a reparación das paredes perimetrales e a habilitación como espazo en planta baixa. Aí sí que se lle podría sacar unha utilidade eses 116 metros cuadrados que serían aproveitables prácticamente ao 100%, facendo cunhas pequenas instalacións e un pequeno gasto dedicarse a moitos fines, tanto para a reunión de asociacións podría ser, incluso para este tema que sempre se nos di que está solucionado e ao final parece ser que non, que o de Asdifica podería ser axeitado, podería, ter utilidades. Penso que é a responsabilidade do grupo de goberno decidir cal é esa utilidade, pero tamén penso que debe salir do pleno a decisión. Porque, claro, estou pensando no exemplo da carretera de Ribadavia, que se nos estuvo dicindo durante un ano que se estaba facendo o proxecto e que cando estuvera feito o proxecto mandaríase á Xunta de Galicia para que o mandaran arreglado, para despois chegar e decirnos que non mandaba o proxecto porque despois non lle facían caso ao proxecto. E sigue sin pedirse, polo que eu sei. Está pedida a reunión, pero a carretera non. A reunión que a conselleira para plantexar. Non me decir que queres que faga. Xa lle levamos pedido de carajo e nunca di un can, Nunca? Nunca di un can, a consellería esa. E mira que nos cobra casi 2 millóns e pico de canon de saneamento. Por lo menos podía axudar a arranxar as tuberías. Bien. Digo, No. Que nos dira por 200.000 euros. Sí, ou 400. Sí, pero o que sigo dicindo é, pedístelle a carretera de Ribadavia, pedístelle cita. Sí, digo xa data porque xa fai 3 ou 4 meses, 3 ou 4 meses. Cando fora o pleno, No, o pleno foi fai ano e medio. Fai ano e medio, e durante ese ano e medio seguinche preguntando e seguinche me dicindo que estabas esperando facer o proxecto.
e non me falache de reunión, e é a primeira vez que me falaron dunha reunión, e se me hubiera dito fai 3 meses que tiñas unha reunión solicitada, nos hubiéramos feito forza. Bueno, eso é así, o sea, eu hubiera preguntado eu tamén cada vez, porque si crees que debes ter unha reunión coa conselleira de infraestructuras, nos neso vamos a apoiar sempre, xa o sabes, xa o temos dito. Preguntaremos se é certo isto da reunión, se te solicitada fai 3 ou 4 meses, e saberémolo. Ben, sí, home, estou falando contigo, estou falando en función do que me contestes. Penso que seguimos falando do mismo. Bien, bueno, non sei, isto xa me parece xa de patio de colegio, celádevos, non, verdad? Penso que non. Nos o que pedimos é o mesmo trato, independientemente de quen sexa o voceiro ou voceira. Non, pero bueno, quero dicir que penso que era constructivo que estamos facendo, penso eu, non sei. Ben, entonces, volvo a decir, Casa do Pobo do Carballiño pertence á Xunta de Galicia, é un tema que está xa determinado, ten esas determinadas características e o grupo de goberno ten que tomar unha decisión sobre o uso e solicitalo á Xunta de Galicia. Se estades dispostos a que salga de aquí un acordo e que se especifique o uso, penso que avanzaríamos algo, e se non, penso que seguiríamos igual, nada máis. Grazas, alcalde. Ben, bueno, esta proposta fai 5 anos que veu a pleno. A min gustaríame saber o acordo en que punto está o acordo, se xa se definiu o uso, se se lle mandou a Xunta. Bueno, hai un comentario por parte do portavoz do Partido Popular que é bastante desafortunado, decir que lle comuniquen a vostedes, o Partido Popular, para interceder na Consellería. Penso que non debemos presumir deso. Entón, bueno, mellor entendín eu mal, pero foi o que entendín. Fala con nós que presionamos. É que nós estamos dispostos a axudar sempre. No, dispostos a axudar e propositivos somos todos, independientemente. Conteste logo, fai favor, senón. Pero, ben, entón, isto fai 5 anos que se presentou e tamén foi o Parlamento Galego, entón non sabemos en que punto se atopa. Que o Carballiño precisa de locais, por suposto. Que temos que poñer en valor o patrimonio, por suposto. Que ese inventario que está sin actualizar dende o 92 debería levar un ritmo maior, por suposto. Pero vemos que a priori, porque non se axuntou documentación ninguna ao expediente, está paralizado e non hai nada feito. Claro, que se pida que aquí, agora, neste pleno, decidamos o uso, claro, usos hai infinitos, e non é, se só houvese unha demanda, pois poderíamos decir, bueno, pois como non temos, pois poñer un exemplo, Casa da Xuventude, pois podemos facer a Casa da Xuventude ali, se todo o resto estuvese cuberto, pero temos infinidade de demandas e infinidade de carencias que non sei como vamos a definilo agora mesmo aquí, o uso que se lle vai a dar. Entón, que estamos vivindo? Pois unha mostra máis da desidia deste equipo de goberno, da falta de proxecto e dos incumplimentos de todos os acordos das mocións que se traen a pleno, porque isto xa se aprobou por unanimidade, xa se acordou, estamos todos de acordo, é necesario, pero está sen facer. Entón, bueno, neste primeiro turno nada máis, agardando as explicacións que nos poidan dar por parte do equipo de goberno de todo o traballo que se leva feito dende fai 5 anos. Grazas. Ben, moitas gracias. Bueno, eu creo que isto é bo contextualizalo, é dicir, falamos da antiga Casa do Pobo, que está na Rúa Murcia, para que nos ubiquemos na que está o antigo bar Cartucho. A Casa do Pobo, como moitas outras edificacións deste tipo que antes da Guerra Civil pertencían a sindicatos, a partidos de esquerdas e demais, aos principios da dictadura foi de alguma maneira requisada, por decirlo suavemente, por o goberno franquista, e durante todos eses anos escuros pois usouse para o que consideraba o goberno do réxime.
A partir da transición, moitos destes patrimonios, que me corrixo o alcalde se me equivoco, moito deste patrimonio foi devolto a sindicatos, patronais, partidos políticos, etc. A Casa do Pobo, en principio, todos sospeitamos que, falo un pouco de oídas, pero polo mismo que teña falado incluso con vostede en tempo, señor alcalde, que era do PSOE, era a Casa do Pobo do PSOE. E, polo tanto, no seu momento debeu ser de volta probablemente ao PSOE. Hoxe dísenos aquí que pertence á Xunta de Galicia. Hai algún documento que o acredite? Temos documentación que acredita que está a nome da Xunta de Galicia. De acordo, non temos e non está no expediente. Está registrada a nome da Xunta. Claro, por eso digo que non está no expediente, co cal temos que preguntalo. Pero xa o miráramos daquela. E despois, claro, como non se volveu falar desto, falamos durante aquel ciclo 11-15 que incluso se trouxera a pleno varias veces en rogos e preguntas pola súa parte. Despois trouxose unha moción no 2017. Fai un ano aprobouse facer un inventario municipal que non sabemos como está, que podería servir tamén para resolver todas estas cuestións. O que estamos de acordo é que, contrariamente ao que se falaba outro día na comisión, si hai unha carencia importante de espacios do Concello. Non temos onde facer unha casa da xuventude. Levamos un montón de anos falando deso. Non lle damos solucionado o problema do local Asdifica. Preguntaremos despois en rogos e preguntas cal foi o último xiro dos acontecementos. É dicir, si hai necesidades de espazos neste Concello. Por lo tanto, pois pedimos que isto se faga con celeridade, que efectivamente usos sobran para darlle, podemos poñernos de acordo entre todos, poden decidir vostedes, o que sexa, pero sobran usos e sobran necesidades neste pobo como para contar con máis espazos públicos e ofrecer máis servizos á cidadanía. Por lo tanto, insistir en que se toma este acordo que se faga canto antes, que se lle dé unha utilidade e que non caia no caixón do esquecemento como ven pasando con casi todo. Alcalde, que hai que dicilo porque é así. Aprobamos mocións, quedase ben, levantas a mau e despois non se fai absolutamente nada por leválas adiante. Algúnas serán difíciles, pero outras realmente cun pouco de vontade e algo de traballo sacanse adiante perfectamente. Por lo tanto, insisto, nós imos apoiar a proposta, por suposto, e desexar que vai adiante. Ben, bueno, eu creo que aí está na nome da Xunta e eu creo que debeu pasar porque os sindicatos despois colleron o que é o edificio do sindicato vertical, que é onde están hoxe. Ese era do PSOE, pero logo ca lei que hubo no 75 prácticamente o que se fixo foi repartir o patrimonio dos sindicatos entre os sindicatos que naquel momento 84 estaban vixentes. Por exemplo, no Comisión non existía na Guerra Civil e despois participou. Por eso penso que eles quedaron co que é o sindicato, os sindicatos quedaron co edificio da sindical, que lle chamamos, e isto pasou para a Xunta. O certo é que está na nome da Xunta. Nós, mirando o plano, as posibilidades, bueno, ten unha limitación de espazo, no sentido de que son 116 metros, que está aí, que sempre nos marcou, e nós creemos que o mellor é que a Xunta faga vivendas de protección oficial, no que son os pisos, e o baixo que quede para o Concello, para calquer asociación ou para calquer actividade. É unha delas. Outra, pois, outra acción que pode ser boa é negociar cos sindicatos na actualidade, que vayan para ali e que nos deixen a nosa sindical da Plaza Roxa, por exemplo. Quero dicir, nós estamos abertos a calquer fórmula. Hai un problema, é verdad, que é o espacio, porque hai que meter de ascensor, que xa ocupa un... Digo, para subir arriba, claro. Outra cousa é a proposta que dice Ricardo de arranxar só o que hai, e poñerlle un tellado. Pero, se queremos aproveitar as 4 alturas que nos permite e facer vivenda social, vivenda, eu creo que, bueno, pero eu estou disposto a escoitar todo e máis, incluso, se queredes aprobar o tema e ter unha reunión, pois, para a semana con calma e cada un que vir cas propostas e eu, a que consideremos entre todos a máis oportuna, creo que é o mellor. Ten un problema, xa digo, de espazo, porque hai que facerlle cámaras, hai que tal, se que estuvera mirando, ao final queda moi reducido, entre o ascensor, pois é unha cousa, bueno, moi pequena, para que seamos conscientes do que é o sitio. Entón, bueno, eu, Ricardo, fago estas propostas así porque estuve mirando se era posible, vale? Se era posible facer vivenda de protección oficial, que outro día plantexábamos a duda, por eso digo, non por outra cousa. Ou Casa da Xuventude ou o que queirades, vamos. Eu non teño ningún problema. Pensade na limitación espacial que ten, Sí. Nada, polo que nós sabemos, o tema de protección oficial está difícil, porque, claro, si
é unha cuestión de cálculo do coste da vivenda aí. Se o baixo quedara para o Concello do Carballiño, quedaría sin plaza de garaxe, serían moi difíciles de vender, co coste que ten a construcción hoxe en día probablemente non poderá salir eso adiante nin se venderan os pisos. O sea, hoxe probablemente eso non sexa rentable. Pensamos que a única solución realista que se pode facer a curto prazo é a rehabilitación do existente. Rehabilitar a planta baixa e utilizar solamente a planta baixa, conseguir a cesión para o Concello, e se en algún momento as circunstancias se modifican ou cambian, ou existen ou ben máis necesidade de vivenda ou baixan os costes da construcción, poderíase pensar en darlle alturas ou aumentar o servicio, porque o tema é que non poderíamos facer nunca baixo máis unha, teríamos que facer ou baixo máis 3 ou baixo máis 4. Claro, entonces, eso probablemente non salir rentable en ningún caso, non? Entonces, nós creemos que a opción realista que se pode solicitar á Xunta é a rehabilitación do baixo. O que propós de vivenda de protección oficial non o faría a Xunta, senón que o faría un promotor privado. Moi dificilmente un promotor privado estaría disposto a asumir os costes da construcción dese edificio sin plazas de garaxe para despois vender apartamentos aproximadamente sobre 80 metros, e probablemente nin chegar a eso, é menos, probablemente eso quedar aí para sempre porque nadie asumira eses costes de construcción para despois non ter unha rentabilidade económica inda co módulo que pode ter a protección civil hoxe en día. Entón, pensamos que a proposta máis sensata é pedir a rehabilitación da planta baixa, os custes serían máis reducidos e podríase ter unha utilidade en pouco tempo. O uso que se podería destinar, pensamos para servicios múltiples do Concello, que despois pode ser unha cesión a Ardifica. Evidentemente non podemos solicitar a Xunta a cesión do local dicindo que llevamos a ceder a Ardifica, porque ese prazo, eso podese modificar. Pensamos que esa é a opción máis realista e a máis a que se pode facer a curto prazo, nada máis. Sofía. Ben, bueno, eu penso... Sobre o tema, que non recordaba, solamente un segundo, sobre o tema, que quizá teña razón, veña dun malentendido meu o que dixen sobre a conselleira. Eu entendía que me estaba botando a min en cara que non o recibira a conselleira, e desde ese punto de vista o digo. Eu pouco podo facer se non sei que pediu unha cita coa conselleira. Se me quere botar a min a culpa, que mo diga. A eso me refería. Nada máis que eso. Se se entendeu de outra maneira, pois pido disculpas. Nada máis. Bueno, a culpa non é de ninguén. A conselleira terá que recibir o alcalde do Concello do Carballiño por ser o alcalde do Concello do Carballiño, non porque interceda o portavoz do Partido Popular, nin... Non, a culpa... A responsabilidade é do alcalde do Concello do Carballiño. Ben, aquí o que está claro é que temos que pedir o traspaso do edificio rehabilitado. Vostede di que ten moi poucos metros para un espazo público, para un edificio público. Si son poucos metros para eso, menos serán para construir vivendas, porque claro... Pero bueno... Saldrán, Sofía, sobre... Aí o Celso sabe máis, pero 75 metros cuadrados por edificio. Para pequenos apartamentos. Penso que a necesidade de espazo que temos non a podemos desaproveitar. En 4 alturas máis baixo son moitos metros cuadrados para unha infraestructura pública que temos moitas necesidades, e penso que deberíamos exixirlle a Xunta e pedirlle que, porque a labor dela, dotar os concellos de infraestructuras necesarias para desenvolver actividades de lecer, de cultura, de ocio, aquelas que necesiten os concellos. Entón, non podemos ir á Xunta a decirlle, no, como che vai costar moito, vamos a pedirche solo un baixo. Non. Nos temos esta necesidade, nos precisamos esta infraestructura para o Carballiño e eles teñen a que dotar orzamentariamente. Para eso están e é a súa obriga. Entón, penso que non podemos desaproveitar este espazo. E, bueno, xa que non se fixo ata de agora, facelo a partir de agora. E, por suposto, deberíamos ter unha reunión para presentar as propostas e levar adiante a máis a caída. Pero vivendas de protección civil, eu non o vexo. Civil, non. Social. Perdón. Oficial. Oficial. Non sei se coitaches que xa diches. Sí, pero nada, máis ou menos a noso plantexamento xa quedou claro dende o principio. Ricardo dixo só solicitar o arranxo do baixo, do que é o edificio actual. Home, a ver, sí. Vamos a ver, se podemos conseguir todo o edificio arranxado, mellor, é dicir, por pedir que non quede.
Outra cosa é se xa partimos de que así non lo van a dar ou eso non lo van a facer. Pero por pedir largo. Xa virán os recortes. Quero dicir, eu creo que sería conveniente pedir o edificio totalmente arranxado, rehabilitado, e despois, se hai que ter unha negociación ca Xunta, que imagino que haberá que tela, pois chegar a un acordo nos termos que se poida, lógicamente os máis vantaxosos posibles para o Carballiño. Hai diferencia en que non lo den rehabilitado completamente a que non lo den como está ou só un poquinho arranxado. Entonces, eu creo que sería o razoable neste caso. Por a nosa parte, sería o razoable. Evidentemente, eso non vai impedir que apoyemos a moción, pero por pedir, parecenos lógico pedilo totalmente rehabilitado. Bueno, entendo que haberá que facer un estudio de costes, porque son 75 metros o que sale, máis ou menos, por o que lle Celso, e eu calculara 80, máis ou menos, e, bueno, e vémoslo, nós apoyámoslo, e despois, olles, o que si, esta semana que ven, si queredes, un día, que trae das propostas, vale? Dadelle unha volta, basicamente, porque tampouco hai moito que debullar, pero dadelle a volta pensando na viabilidade, porque, efectivamente, as vivendas de protección oficial, claro, ten que haber un empresario que as queira facer. A Xunta que che dá é diñeiro e facilita esa cousa, pero vai ser difícil. Necesidades de espazos o Concello ten. Necesidades de espazos o Concello ten. Vémolo en casi todos os plenos. A funcionalidade das conta. O mellor para unha casa da xuventude, se se lle dan alturas, non ten maior problema. Hombre, 4 máis baixo... Non tendo nada. Inda que sexan 75 metros, falamos de 300 metros, máis o baixo. Non é moi operativo, porque, claro, hai que deixar luces para a parte de atrás para que teña un mínimo de... Claro, pero xa estamos falando que quedarían uns 75 metros por planta que di Celso. Falamos de 375 metros. Despois, para locales públicos, facer ascensor e escaleira coas dimensións que ten que ter para unha utilización pública, complícase moito. Hai que valorar. Complícase moito pola rentabilidade. Hai que mirar, si, Ricardo, que ao mellor no plan é só para vivendas, e non admite outros usos. Claro, eso. Digo, hai que mirarlo. Por eso vos digo que a precipita ahora... Eso en principio non sería demasiado problema, porque temos pendiente a modificación do dotacional, e sería cuestión de metelo dentro tamén. Cambiar o uso dotacional, supoño que para eso non hai demasiado problema. Hai que verlo. E máis, se é para rehabilitación do baixo, o uso no baixo estaría permitido tal como está. Evitaríamos un problema. Pero bueno, é que xa non é cuestión de pedirlle á Xunta que nos faga unha cousa, senón que a rentabilidade deses cartos se traduzca en algo, non? Porque claro, se faz unhos locales para 75 metros cuadrados, nós pensamos tamén destiñalo, por exemplo, a recadación, non? En primeira planta, en segunda planta, non podes, non se pode tampouco, non se lle pode dar ese uso porque non ten operatividade de facelo tan pequeno nunha altura dun primeiro ou dun segundo, non? É demasiado pequeno para ese tipo de utilidade. Para viviendas pásanos un pouco mesmo. Hai que meter escalera e claro, a utilidade sería prácticamente só do baixo. Non parece que se lle poida topar moito máis. O que si é claro é que hai que solucionar o problema. O que non pode estar é como está, o sea, cun muro co tellado caendo e aquilo unha silveira. O tellado xa caendo. Sí, por eso. Bueno, por eso, se convocades a unha reunión, digamos o mesmo que vos decía antes en canto aos prazos, señalar xa o momento en que fagamos as propostas, porque fai 5 anos e medio, que se adoptou exactamente o mesmo que queredes adoptar agora, que xa se falará. Hai que falalo e hai que facelo, nada máis. Que tal vos vai o 4, por exemplo? O 4, o día 4. O 4 de que? Hostia, non sei. No, claro, de xaneiro, sí, digo. Para a reunión, dos portavoces, para ver este tema. Digo, para mandar a documentación a Xunta, digo... Digo, o 4, digo, o 3 a mí dame igual, vou estar aquí. No, o 3 non, o 4. Vaixe ben, o 4. Eu 3 e 4 traballo, non estou. Pode vir un compañeiro, igual está Pachi tampouco, por eso vamos deixar de tela, pero... E se non o 5 pola mañá, sí, o 5 pola mañá non teño problema. O 5 tampouco teño problema. Sin problema. Vale, o 5 a mañá, ás 11, por exemplo. Vai volver, ou máis cedo. Non, ás 11 está ben. Non, por si tendes que facer algo. Debo estar por aquí. Digo, porque ás 11 parta mañá. Pero quedamos máis cedo. Pois máis cedo. máis cedo. Me dá igual. A mí dame igual, estou aquí ás 8:30 normalmente. Non, que está, non hai plazos. Non hai pleitos. Non, As 11. Bueno, a última hora da mañá, mellor a 1. Como que era? Se vos vai a 1, porque así non corta a mañá. Veña, a 1, 13 horas. A 1. Ya, non fai falta. Non, que é un tema. Se é un tema tal... La Eugenia non está, pero non fai falta. Vale, entonces o día 5 a 1 da tarde. ¿La moción por unanimidad? Sí. Sí, nos a favor.